pois realmente a nos parecía importante que todos estes proxectos de investigación chegaran ao maior número de público posible, non? Para eso, para conseguir esa finalidade, pois a través das redes sociais do CEIDA, do feito do CEIDA, estivemos divulgando os vosos proxectos, que tiveron un acollemento tremendo. Ademais, está previsto que fagamos unha publicación electrónica, collendo todo o vosso traballo, que vos faremos chegar probablemente para os profes ao comezo do seguinte curso, vale? Porque traballaremos agora. Aquí queremos destacar o seu traballo como ilustrador da natureza. Iso está avalado por unha gran cantidade de, por exemplo, de guías de natureza que se encargou el de ilustrar, de dibuixar os diferentes elementos que aparecen nesa guía. Por que está hoxe Carlos aquí? Bueno, porque dentro CEIDA estivemos pensando que nos apetecía darvos un cariño, non? E agradecervos o esforzo que facíades. Entonces, se nos ocurriu unha idea, para nós maravillosa, para Carlos lle presenta un pequeno reto, que lle propuxemos que a medida que fixera unha pequena ilustración resumindo cada un dos vosos proxectos. Vale? Por suposto. Luis Baterías Castro e Guitirí. E somos os responsables do roteiro do Gravino, dunha aldea da parroquia dos Vilares, que se titula O neno de aldea. O Salgueiro, a Bidoeira, a Belaire e o Carballo. Todos estes rapaces viven como moitísimo 2 kilómetros dese espazo natural protegido, e por eso, escolleron ese lugar de estudio, non? Estiveron investigando os elementos naturais, os elementos artificiais que había dentro do espacio e, a verdad, que fixeron unha interpretación moi bonita deles, vale? Cantís. Na costa do Leiro hai 12 kilómetros de Cantís. Un cantil e un trozo da costa cortado. Nós somos Tania, Mateo e eu son Marcos. Representamos ao alumnado de Biología de cuarto da ESO, que levamos adiante o proxecto chamado 2 días no Mante. O caso é que os alumnos de Biología Tamén con eles tiven o placer de acompañarlos algunhas das súas salidas. A verdade que este proxecto, según me contaba Javier, o profesor que está detrás de todo este proxecto, xunto con outros compañeros, por suposto, é un proxecto que empezou xa fai moito, non? Enteráronse de que unha balea estaba varada, chegara morta a unha zona da costa de Corcubión e montaron, fixeron os favores que pediron e os fíos que moveron para intentar ir a recoller algún deses osos, vale? Eses osos que quedaban ali. A raíz deses osos, desa balea, montaron un proxecto moi bonito. Quixeron traelos para o centro educativo, expoñelos no interior do centro e, por suposto, que mellor que facer un proxecto de investigación sobre a historia das baleas na nosa costa, non? Foi un proxecto de investigación moi completo, no que participaron, creo que, gran parte do centro educativo, non? Xa vedes, aquí están rapaces de quinto e primaria e tamén rapaces de segundo de eso, vale? Para contar todo este proxecto, van a subir Sara Barreiro, Aroa Vilas, Carlos Gamela, Clara Pardal, Antía Feans, María González, María Vega e Iker Calvo. Un forte aplauso para eles. Pois o noso proxecto chamase Historia dunha balea.
O índice, ya todos os temas dos que tratamos, A marea foi avistada por un veciño de Corcubión que avisou o tema. O tema avisou ao salvamento de Fisterra para que a retiraran do mar polo perigo a navegación. Non se pudo recuperar polo mal estado do mar e rematou parando nun sitio inaccesible do lugar e foi comida polas gaivotas depredadores e rematou descompoñéndose. Ao final quedaron os osos, que empezaron a ser saqueados polos veciños. Procedimos a solicitar permiso á Xunta para recuperar os osos e poder darles un uso didáctico no noso centro. Solicitamos a colaboración do alcalde de Corcubión, don Francisco Javier de Mafuentes. Este contactou co patrón maior da Cofradía de Corcubión, que despertou o seu barco para recoller as enormes cerezadas queixadas e levoules ao porto. Logo, Suso González de Rivas, un operario da súa empresa, recolleunos e levounos ao centro. Tamén recuperamos algunha costela e algunha vértebra. Dividimos os grupos en equipos de traballo: reporteiros, limpeza de osos, acondicionamento da sala de baleas, recopilación de información sobre a caza de baleas en Galicia, a bioloxía do ritual común, o aproveitamento de baleas, o ambiente ecoloxista e a fin da caza de baleas. Tamén en informe científico por ante do Congreso e elaboración de infografías polo distrito de primario. Nas vacacións de Semana Santa entrevistamos a don Jesús Rivera, ex-traballador da factoría padeira de Morás, na sala de profesores do Conservatorio de Viveiro. Este home era o listeiro, un posto administrativo, pero supo responder ás nosas preguntas. A entrevista tratou sobre 5 temas: a historia da factoría, a labor na factoría, os movimentos ecoloxistas, a súa opinión personal respecto ao tema da moratoria e o futuro da caza de baleas. Por último, hai que agradecerlle a don Jesús Namela Díaz, que foi este que contactou con Jesús. Miguel López Pérez. Tivemos a fortuna de falar con ele, no último acordo galego, que xunto ao seu fillo e a súa muller nos amosou como comentou e rematou a súa etapa baleira. Contou-nos as vivencias dos baleos e algunhas curiosidades sobre eles, que nos axudaron a coñecelas moito mellor. Tamén nos ensinaron moitas fotos das que escollemos algunhas para traballo xa elaborado. Miguel López Pérez tratou a última balea de ele. Visitamos a antiga factoría de Cadeliñas. Contactamos con Cándido, mariñeiro xubilado do Pindo, e Isabela, bióloga da Cofradía do Pindo. A factoría estaba en estado ruinoso, pero puidemos entrar no interior mentres Cándido nos explicaba como procesamos a balea e a función das distintas partes da factoría. Visita ao Océano. Ali explicaron que tiveron un lobo mariño que se chamaba Camello, ao que recuperaron o centro, e además tienen 2 tartarugas en recuperación, Ladeira e Deo, as que lle demos de comer e decidimos os tiros. Tamén nos ensinaron as instalacións do centro, o seu plan de futuro e no que están traballando. Entrevistamos a Alfredo López, socio fundador do Océano. Falamos de varamentos de caldeiróns masivos que fan as escapes e como actúan cando se informa de tal animal varado. Desde Manuel Pérez Patiño explicou as medidas que tomaron para activar unha reforma contra a caza de baleas que proclamaron a moratoria. Tamén un programa de publicidade con cartéis de pegatinas. Explicounos o proceso evolutivo deste cetáceo, a bioloxía e como surxiu o movimento ecoloxista, con Greenpeace e outras organizacións. Alfredo López deu-nos unha charla das distintas especies de cetáceos que hai nas costas galegas. Estivemos na aula de quinto de primaria porque eles tamén participan neste proxecto. No coloquio, houve moitas preguntas. Explicounos o que facían e o que fan no tema, é dicir, como traballan. Tamén de como actuaron no varamento dos 24 caldeiróns, dos que se repetiron 3. O ritual común é a segunda balea máis grande do mundo, despois da balea azul, e pode acabar a 35 metros de longitude e a 70 toneladas de peso. Estivemos mirando a colocación dos osos, logo o estudio e distribución dos espacios disponibles para poñer as infografías e o material de exposición. Aquí contamos coa axuda de Julián Señora Santos para o traslado e colocación dos osos no interior do edificio. No centro teremos unha exposición permanente sobre os cetáceos e exposicións temporais de ambiente. Disfrutamos moito facendo o traballo e aprendemos moitísimos conhecimentos. Para o ano imos seguir traballando no mundo dos cetáceos. O noso desexo do futuro é que as baleas volvan a pasar polo litoral galego como facían antaño. Somos Sara e Aroa, alumnos de 15 de primaria, vamos en representación de toda a clase de quinto. Nós, en 15 de primaria, temos a clase organizada por equipos e levamos traballando en varios proxectos desde o principio de curso, como poden ser a volta do mundo en 80 días, os xogos
infografía ou o que nos pidan. Neste caso, cada equipo tiña que facer unha infografía sobre o tema que lle tocaba e poder aprender as características das baleias máis cazadas, o colocón, a baleia franca ou o cachelote, e a historia da súa caza desde a Idade Media do século XVIII e ao longo do século XX. Para iso, utilizamos a información que tiñamos nas webs para buscar textos e gráficos e despois de seleccionar o que nos interesaba, fixemos as infografías usando o programa de gráficos vectoriais Inkscape, o procesador de texto, o Writer e o programa de editor fotográfico GIMP, todos estes programas de software libre. Aquí estamos collendo unha imaxe nun buscador de imaxes gratuito, escribimos no cual collemos a imaxe que nos interese, abrímola, copiamos a imaxe, o programa GIMP, creamos a especie de fotovoltaica y una ferramenta, seleccionamos el fondo, invertimos la imagen, copiámosla en un Inkscape, eliminamos la que ya teníamos, pegamos a nova, ponémosla de tamaño que nos queremos, girámosla, queremos ponerla por detrás do esquema, como una amiga, puxemos o esquema por riba da baleia. Despois había que poner os textos, repartir as imaxes, montar todo, e xa tiñamos a fotografía. Neste traballo aprendemos cousas moi interesantes sobre as baleias, como por exemplo, que son mamíferos, que viven na auga, como se alimentan, como se reproducen, algúns dos seus costumes, que son os animais máis grandes do planeta e non teñen depredadores naturais, que en Galicia se cazaban desde a Idade Media e sobre todo no século XX, e que no século XX a caza foi tan enorme que algunhas especies como a baleia franca estiveron a punto de extinguirse. E estas son as infografías que fixemos. Por último, hai que agradecerlle a todas esas persoas pola axuda que nos fixeron a hora de levar a cabo este proxecto. Moitas gracias.
explicar, a mellor maneira de explicar é que o deixades, non? Explicar o que... A cuestión era refletir un pouco, pois, cada un dos proxectos nunha imaxe non pois isto. O que procuro facer é o primeiro que se me ocurra e o que intento plasmar. Canto menos voltas de ideas, para min, mellor. Bueno, este está claro. Un minuto, Carlos. Este está claro, non? Este é o pequeno regalo que lle facemos a quen? Ao CPI? Dos vídeos, exactamente. Con o seu proxecto Historia dunha Galega. Dreamer, and you're a dream come true of great big wonderlands and mysteries. You're going places, and I'm there at your heel, a little out of breath and out of reach. I wanna shout out that you're my favorite escape. You roll like thunder, please shake my world till it breaks. Let me fall down your chase our fleeting time. Your smile is magic, but when you disappear, I wonder if that smile's still meant for me. Your friends are crazy,